atenda as demandas para a renovación do noso convenio e que atenda as reclamacións que estamos a manter para poñer en marcha a parte parada da nave, un plan de futuro, un plan de inversións que garantice a viabilidade da planta a longo plazo. A precariedade o problema enerxético que se está a trasladar sobre todo nas empresas pesadas, nas empresas electrointensivas, pois queremos que tamén quede reflexado nesta concentración. Queremos demandar ao Estado que preste atención e que aposte pola industria e polas empresas electrointensivas.